Pues un placer. Nada, placer é meu. Ya que la caravana no está lista, vamos a pasar gallego que creo que... Cando que... Xa que a caravana non está lista e a montaña non ven a Mahoma, terá que... Habrá que vir a cariño a saludarte. Pouco salimos da casa. E vamos a ter unha pequeniña charla neste novo espacio que lle chamamos Xa cho dixen. E xa cho dixen unha vez, moitas gracias por apostar pola túa terra, que debería ser algo que deberíamos facer todos, debería ser o común, sí. Pero moitas veces, pois eso, premiamos outras cousas que, bueno, cada un pois ten os seus valores e ten as súas... Non somos quen para xuzgar, pero si somos quen para poder agradecer que alguén como a ti pois hubera apostado polo seu territorio e hubera traído pois isto á túa terra, non? Cantos anos levas xa con Marea? Mira, este julio, o 3 de julio, fixemos xa 6 anos. Perdón? 6 anos. 6 anos. 6 anos. Eu creo que estuvera casi ao principio. Que evolucionou en Marea e en Cristian en estes últimos 6 anos? Eu penso que tablas, máis que nada tablas, porque ao final o principio sempre é máis complicado achar proveedores, achar unha línea que te coñeza a xente. Eu penso que eso, as tablas, co tempo vas collendo tablas, vas collendo proveedores, vas collendo un conocimiento, unha fama tamén de cara aquí a xente, vante coñecendo e faz aí unha especie de referente, xa non só autóctono aquí da comarca, senón que móvese a xente de alrededores para vir a comer aquí. Porque que porcentaxe máis ou menos de turista e xente local? Xente local non me refiero só ao Cariño, sino de penso que prácticamente desde o principio. Tamén é certo que o Brao ou as fechas así señaladas non son fe para naide, porque sempre hai máis turismo, pero desde o principio calculamos, seguimos na mesma liña ao mellor un 70-75% xente de fora. Xente de fora da comarca. E contento? Seguimos aquí, pelexando. Coa casa, coa familia, traballando no que te gusta. Exactamente. A pé da casa, ca tranquilidade de estar aquí no pueblo, cas comodidades e as descomodidades tamén, que ao final estar lonxe dunha ciudad crea o seu aquel, pero bueno, estás máis tranquilo aquí, o nivel de vida é moito máis... non era o mismo que aquí, pero en certa maneira sí pasaría, porque aquí certos proveedores non che están tanto na porta, non? Sí, aquí, e a min pasoume que no 2023, pois, tiña un quiosco na montaña Ourense e eu quería traballar con proveedores locales, pero me era casi imposible, porque senón o 90% da xornada iba a ser... E ao final tuve que acabar traballando un proveedor de Ponferrada, fíjate. Pero, bueno, tiñame de todo, había determinadas cousas que non lle collía a él, pero o resto, a maioría viñan de aí, non? E supoño que para o produto de proximidade che é moi bo, pero para outros produtos non che é tan bo. Estás lidiando ben con eso, estás buscando a fórmula... Sí, ao final hai que buscar outro tipo de proveedores. De cercanía é fácil, porque ao final aquí coñecémonos todos, e traballas con proveedores de kilómetro cero, pero hai certos produtos, sobre todo neste tipo de cociña que faigo eu, que hai produtos señalados que hai que pedir fora, buscar proveedores que den ese servicio. Tamén eso, o tema de proveedores de cercanía, traencho a casa. Traencho aquí, os da Ló, tes que pagar portes e demais, tardan máis, tardan menos, tes que lidiar con outra casuística. Sí. Algún novo proveedor, algo que coñeceras e que moitas veces están na porta da casa e que dixeras ti que gran descubrimento aquí na nosa terra? Pois mira, aínda fai un par de semanas chegoume un señoriño que ten aquí unha horta e agora está co produto de... Ao final pasa aquí con todo. Se teñen horta, sempre sobra.
porque aquí temos ese afán de plantar e de cultivar o que non está escrito, e despois venche con unha caixiña e dixe, mira, teño figos, que a semana pasada trouxome figos, ou unha caixiña de uvas, ou teño tal, e ao final é un produto, cuidado, que é de aquí, e gustoume moito que viñera, porque ao final estás traballando co mellorciño, non tens que lidiar eso con transportes, con que se recolla dun día anterior ou de dous, aquí ao final collido da mañá, mellor que iso, nada. De feito, decían que o peixe máis fresco está en Madrid, xa a ver, se é peixe do Grove non vai estar en Madrid, se o pescan pola mañá no Grove ou pois nas cercadías de Cariño, de calquer sitio, e ti o mercas á tarde na lonxa, o día seguinte está en Madrid, pero ti xa o tes pola tarde, non? Entonces moitas veces non recoñecemos ese tipo de ventaxas que temos. Tamén eu penso que tamén depende do tipo de local que traballe o produto. Polo menos no meu caso, sempre buscamos esa frescura. Igual hai algún que pide, pois non sei, a grandes empresas, peixe fresco, sí, pero teñen unha distribución máis industrial, entre comillas, e ao final vai primeiro aos grandes comercios en Madrid que yo mandan a ese local, dígase calquera, un hotel ou cadenas ou o que seña. Os que buscamos un pouquiño eso, coidar a calidade e tal, pues, vamos igual a lonxas máis pequenas que traballan menos cantidad, pero de calidad, e non temos que, pues eso, ter que ir pedir a grandes superficies ou... A min pasoume, e para min foi unha grata sorpresa, que nese momento que tiña ese local, xente que diste, bueno, pois este non é o perfil que eu creo que vai a vir. E, sin embargo, pois, levei gratas sorpresas de que había algún tipo de xente que acudía, con que eu non contaba, non? Entonces, levaches algunha sorpresa dese tipo? Moitas, aquí pasa moito, sobre todo, quizás no Brao, porque o Brao hai moitísimo turismo, todos os locales pescamos dese banco, e hai moitos turistas que, como non encontran onde comer, o primeiro que lle collen van, e moitas veces veñen buscando outro tipo de cociña, e levan unha alegría. Mismo pasou nos hoxe, no servicio de hoxe, que unha mesa que había aí de 4, viñan buscando comida tradicional, incluso buscaban unha marisquería. E ao final saliron encantadísimos, que era a primeira vez que comían este tipo de cocido. Que ao mellor hai que aconsellarles un pouco máis, hai que ser un pouco máis, non que pidan eles tanto, senón a ver que che gusta. Claro, eso sí que é complicado de atinar, eso pola parte do camareiro, da parte da sala, dar con ese perfil de cliente o que lle pode gustar ou o que non. Pero bueno, por eso, os gustos, aí traballar cos gustos dos clientes non se pode. Pero sí, quizás ir a algo menos, máis intuitivo, máis fácil de entender, algo máis clásico, que non ir a sabores máis peculiares. Pero te levas esa alegría de decir, viña buscando outra cosa. Pola porta diste, non xuraría que esta persona entrara aquí. Igual ben reacio. E que ainda por riba salira con unha sonrisa na boca e desas sanas, non? De decir, bueno, sí, tal, pero... Pois eso, eu creo que na hostelería... Damos gracia que nos pasa a miúdo. Na hostelería eu creo que eso pasa máis, o sea, é moi agradecido. E a ver, os restaurantes que facedes comida, pois, con novas ideas, con novas propostas, pois claro, tédelo máis difícil, non? Porque, a ver, se eu poño polvo a feira, pois... Coñecelo todo o mundo. Aí será mellor ou peor, pero todo o mundo sabe. Culpa miña. Claro. Sí, aquí temos lo máis complicado, sobre todo nesta zona. Nesta zona é complicado, eu penso que a maiores. Porque hai outro tipo de comarcas que están máis próximas ao mellor a algunha cidade, son comarcas máis turísticas ou máis coñecidas. Esta aquí, sempre o digo, é terra de naide. Porque nin somos da Mariña, nin somos de Ferrolterra, temos aquí este recuncho que non somos de naide. E darnos a coñecer sí que é máis complicado.
é bastante máis complicado. Pero bueno, vamos Non recuarías, non? No, Sigues, estou na miña terra. sigues contento, o sea, estás contento, cumpliches obxectivos, superaches expectativas. Eu penso que sí. Din que pasar dos primeiros 5 anos é o máis complicado. Xa vamos en 6. Bueno, Así que de momento... parabéns. Sí. Estamos falando da provincia da Coruña, estamos falando do paisaxe que sabe. Vamos a empezar por Cariño, pero en general a comarca, eu, gracias a ti, a min Cariño sábeme a algo que moita xente non conoce, pero patacas con berberechos, que é algo típico de aquí. Típico. É un plato Non sabíades que típico. botar as patacas e xa hai moito berberecho para dentro. Pois debeu de surgir así, porque é un plato tradicional de aquí, que agora xa nos copian do pueblo de alá. O Pablo da Pobla. E agora xa non son berberechos a cariñesa, agora son do Ortegal. Ou a Ortegana, ou algo así, non sei como lle chaman. Bueno. Pero bueno, non sei, eu desde pequeno non sei a historia dese plato. A que che sabe a ti, pois a comarca de Ortegal, a comarca de Ferrolterra? Es que Eu meteríache algo de mar, pero tamén che metería algo de queixo, porque queixo, requeixo... Sí, pero non te creas, nesta zona tema de queixo non é non, moi... pero como Eche, coa Capela... Sí, pero non, eu non che sei dicir, es que de aquí temos varios platos así autóctonos de aquí do pueblo, pero quizás tirando a postres iríame ás chaolas. Que as chaolas é unha versión, vamos chamar versión, que tampouco é unha versión, das orellas ou das bolas, que son moito máis carnosas, son máis de van levadura, levan unha masa máis carnosa, son típicas de carnaval. Sabes, de aquí, chaolas non sabe naide que ver. Iríame quizás ao postre, porque eu son bastante dulzón. Xa en dulce. Eu vou a dulces. Pero senón tamén é eso, berberechos marcan o... Pon a chincheta no mapa. Berberechos a cariñas, eu penso que pon aí a caldeira de Raya. A min eso chámame máis a Porto Novo, debe ser que crecín aí... É diferente porque ali os guisos fanos con tomate, o mellor, metenlle pemento, aquí metemoslle touciño, Faltache na carta... Tuve, a primeira carta que tuve, o primeiro brao, tuve unha versión da caldeirada de Raya de aquí, facíamos o guiso que se facía tradicional con touciño. Aquí faise con touciño, pataca, cebola e demais. Facíamos o caldo por un lado, as patacas, o que é o preve do final, as patacas desfeitas, eso metíamos por baixo. A parte que facíamos a parte era diferente, era a Raya. A Raya curábamos en sal, como se fai o salmón en Noruega, curábamos en sal con azucre e eneldo, e despois desmigábamos. E falando de cartas, da carta que tes agora, supoño que mantés o mellor, vas mantendo algún platiño de atrás. Desde que abrimos, o único plato que se mantén é as verduras en tempura. O que é a elaboración en sí, as verduras en tempura se mantén intacta, van cambiando algunhas verduras dependendo da temporada, pero o que cambiamos é as salsas que lle botamos por riba. Pois unha salsa con unha picada de algo, ahora mesmo temos unha salsa sweet relish, que é unha salsa que se inventou para os perritos calientes, con cúrcuma, unha salsa agridulce de pepino e cúrcuma. Ahora en breve estaré para cambiar a salsa, as verduras. O resto de platos, ahora mismo dun ano para outro é raro que haxa algún plato máis. Da carta que tes ahora mismo, dime un primeiro, o sea, un entremés, un primeiro, un segundo e un postre. Digoche toda a carta, se queres. Digoche toda a carta, se queres. No, mira, ahora mismo están salindo moi ben o tartar de atún. Está moi bo, que comemos nosotros. Un pilpil de cenouras asadas. A merluza. Merluza de Cedeira, de aquí do norte. Con así. Pues mira, por exemplo, esa. Calabazas tamén que agora está de temporada. Calabaza salteada, curada ou encurtida en sal un pouquiño, con unha salsa de leite de coco e remolacha moi boa. Unha carne, pois mira,
mira, está salindo tamén moi ben a costela, que penso que tamén tomache a costela. Sí. Costela glaseada, cun quinchi de garbanzos e melón, sandía, perdón. E de postre, tirando pa aquí, as orellas, un flan de kiwis de aquí galegos, con orella. Eu penso que foi o probaches. Dou fe. Eu xa nunca che pido. Certo é que hoxe cometi un error porque hai outros gustos que ao mellor sí que tiñamos que haber pedido separado, pero bueno, maravilla, sobre todo poder pasar os anos desde que nos coñecemos, verte arrancar, verte estabilizado e agora ata que jubiles. Bueno, ainda falta moito. Ou vas a abrir franquicias? Vas a abrir franquicias? Franquicias non, que roban moito tempo. Dijo polo noso amigo Iván, que eu xa non sei ni onde está. Na Coruña. É un alma inquieta. Non sei. Fai tempo, mira, a última vez que estuve con el foi en febreiro. Sí, chao. Foi en febreiro, nunha cena, unha comida que foi así un medio gala ou algo así, que foi no concurso de moldes de Pontedeume, que este ano fixeron unha comida con antigos alumnos, o que era un menú, en Pontedeume, e os antigos alumnos facían o menú. Fomos Iván, fomos Dani do Camiño do Inglés e fomos eu. E foi a última vez que vin, desde aquela. Vaya promoción. No, coincidiches. Estudiei con Dani. Iván acabara, penso que 2 anos antes de entrar eu. Bueno, de estudiar, pero bueno. Un saludiño a Iván Domínguez, a Dani, do Inglés e nada, ahora estamos aquí con esta xentiña. Pois aquí seguiremos pelexando. Moitas gracias o de sempre, o placer de... Bueno, estamos un pouco abrindo este espacio que algún día espero verte dentro da nosa caravana, do noso estudio, pero estamos abrindo este espacio un pouco porque ao final sempre andamos a correr e nunca temos tempo a nada, sabes? E eu creo que estes momentos, porque nos conocemos, moitas veces pois che quedan esas dudas ou... Bueno, a min son unha persona moi de tratar, sabes? Non a de palmadiña na espalda, risa, jejeje e tal. Bueno, pareceme moi vacío. Evidentemente no día a día non che dá para facer máis, pero gústame moito este espacio que estamos abrindo precisamente por eso, por ter esta charla tranquila. Non me acordo de pedirche un café, pero bueno, polo menos para poder, ainda que non sea moi longa, nin sea o espacio noso, pero poder, bueno, presentarlles á xente o teu proposta, deixalles un convite para que se acheguen. Sen problema ninguno. Que lle ofreces, que crees que poden encontrar aquí? Aquí o que van a encontrar é algo diferente a toda a comarca. Eso de entrada, en cuanto a menú, en cuanto a oferta comestible como a bebida, porque ao final, a ver, si, sempre hai 4 cousas que podes encontrar en máis sitios, pero eu penso que aquí somos diferentes porque salímonos do común. Eu penso, por exemplo, aquí en Cariño, xa non digo na comarca, aquí en Cariño, como restaurante, plenamente restaurante, eu penso que somos o único. O resto son... Descoñezo toda a oferta, pero creo que non tenes... Taberna Mesón... Bueno, pero son bares que che dan de comer. Terán o seu comedor máis grande, máis pequeno, pero son bares. E a oferta é sempre a mesma. Penso que aquí ofertamos algo diferente, damos opcións á xente de coñecer produtos, receitas, sabores, combinacións, técnicas máis modernas. Eu penso que eso é un punto que temos diferenciado. En cuanto á bebida, outro tanto do mesmo. Eu creo que esta zona non se coñece nin se disfruta o suficiente. No, aquí hai xente moita... Polo tempo será, por... Non sei, aquí hai xente ben, porque pensa que todos os galegos somos iguais e queremos gastar pouco, unha fuente de patacas con o que seña. E, bueno, hai que enseñar un pouco, eu creo que hai que enseñar un pouco, que hai máis. Refiérome en plan turístico, que esta non é unha zona solo que veñas, mira, de todos estos
días que estuvemos por aquí, ainda quedan, pero playas creo que saquei unha. Non é o meu obxectivo. Eu fixen unha lista por concellos de cousas a visitar. E a veces chego ali e non a saco. Porque playas, a ver, playas hai 50.000. Sí. E ao mellor estás daqui pola temperatura da agua, polo vento, por tal, ao mellor non van a ser o mellor reclamo. Entonces eu creo que aquí hai outros reclamos como para poder vir a disfrutar da comarca sin que sea 14 de xullo, sabes? O sea, aparte, estamos en outubro xa, Aquí o tema de vistas suele ser o máis concurrido. Sobre todo agora tamén que está fixose da UNESCO o Xeoparque. Sí. Non sei canto abarca en cuanto a turismo, se ampliou moito o aforo de turismo, pero en cuanto a vistas, Cabo, todos os acantilados, na zona de tamén che teño que dicir que en Cariño e en Ortigueira, espero que no resto tiña menos, tuve un montón de problemas para entrar a certos sitios, fervenzas e cousas así. Están as pistas super destrozadas, Sí, as pistas non hai maneira, aínda nin para facer senderismo presta. Non chijo xa ir con coche. No, aquí está moi mal estruturado o tema de turismo de monte. Cando son fechas señaladas por algún evento X, igual sí. Pero quizáis a organización dos eventos é a que limpa montes ou tal. Para o día a día é complicado. É que agora quixemos ir ao Pozo de Inferno e non había maneira pero debeu andar unha máquina por ali, xa deixámos o coche, despois xa era unha lameira todo, non che presta de decir. A ver, ti cando vas ao monte xa digamos que vas cunha idea preconcebida, sabes que non é un paseo marítimo. Sí, efectivamente. Pero tampouco queres embarrar como de outro. Se me diste, vou chovendo. Por lo menos un acceso. Eu xa non digo que vais pola pista, acceso. Xa non digo pista principal, porque ao final aquí, con tanto monte, pues, limpan, pasan os tractores, as máquinas, e embarran todo. Pero unha pista máis pequena por lado. Pero que, a ver, hai que, se hai unha limpieza, hai un desmonte, hai o que sea, vale, teñen que facelo e van machacar a pista. Pero que lles obliguen a que cando acaban o traballo, que alisen todo. Sí, deberían. Porque xa chigo, eran totalmente impracticables, entonces, claro, a nós nos está coartando o traballo porque hai cousas que non vamos a ensinar, pero que non sei xa tampouco se merece a pena enseñalo. Porque se eu che dixo, mira isto que chulo está, e empezas a subir e acordaste de min, sabe? Sí, totalmente. Sí, ao final as zonas puntuales que quizáis son as máis bonitas de ver, son as máis complicadas de ensiñar ou de recomendar. Porque por aí, aquí vas ao Cabo, pista, hai pista, vas a Miranda, hai veces que para subir... Sí, a nós nos pasou para subir, pasounos para baixar, que ao final metémonos por unha pista e estaba impracticable. E ao lado hai un espacio de escalada, e non nos demos atopado. Olvida, xa sei, a pista que baixa é a zona de escalada que habilitaron fai 3 anos, me parece. Metémonos pola pista, fartámonos de andar pola pista e non demos atopado. Meteste pola pista e xusto cando chegas abaixo que hai así unha curva, deberías meterte de frente, se está aberto. Escollín á dereita, claro. Se sigues a pista hai unha curva que vai enlazar con outra pista. Non, nada máis na curva cerrada de baixo de todo, hai que ir de frente. Pero o mantemento dese tipo de... Si ti tes señales, pero se non tes señales e a pista está limpa, diste, debe ser por aquí. Debería. Pero se non... Se está chea de maleza, se a señal... Igual levarona, ou levarona, ou o que seña, ao final si eso. Ese tipo de mantemento debería estar máis controlado, pero... Moitas gracias por la recepción, como sempre. Nada, aquí a vosa casa. Non é cita obligada, sino é cita gustosa de facer,
Para min é unha cita que ten que ser sí ou sí, e a veces a xantar, a tomar un café, ainda que sea, sei que non é zona de cafés, pero eu si teño de tomar un café aquí. Sí, home, despois da comida sempre hai un café, non hai problema. Pero bueno. E eu dito, moita suerte, moitas gracias. Moitas gracias, é un placer. Que nada, aquí nos despedimos desde Cariño, desde o restaurante Marea, co paisaxe que sabe. Graciñas.